No capítulo anterior apoiounos un sacerdote yacidista, o cal nos levou para a súa casa e nos fixo sentir como a uns membros máis da súa familia. A miña idea era salir hoxe para ver unha cidade así, unha vila moi chula, pero decidín quedarme aquí un día máis porque cando fun a recoller a bici encontreime con un catalán que está percorrendo Kurdistán facendo autostop. Entón, pois, foi a miña oportunidade para poder falar español despois de un montón de días. Fomos a tomar uns tés e tal, e fíxoseme un pouco tarde, e entón, pois, creo que prefiro sair mañá cedo e facer o que iba a facer hoxe, mar mañá, facelo todo mañá. E estou aquí no mercado porque a miña amiga Chus escreveu un outro día: acabo de reformar a cociña, ai que ben me quedaría que me trouxeras unha tetera, daí patatín e patatán. Entonces estou buscando unha tetera e a tetera non aparece, así que a ver. Contento porque me empeza a dar conta de que xa me movo moito mellor eu por aquí. Xa cando vou a mercar sei como preguntar, xa sei que xa non me enganan tanto. De feito estou aquí en Dojo que estou pagando un tercio do que paguei a primeira vez que estiven aquí fai 3 días. Xa non tardo 10 minutos para cruzar a rúa, xa me vou metendo entre os coches. Pois estou nese punto no que xa empezo a saberme mover por aquí. E mola moito, pero hai que ter tempo e hai que ter paciencia. En 4 días non o consigues, pero sí. E pois estou nunha habitación así un pouco máis cutre, que non vou ensinar, sin ventanas, pero a mí realmente dame igual. Menos me dá igual que a sábana ten pinta de non se cambiar con regularidade. Pois, como vou poñerme exquisito agora. Non me toque o navizo, xe que me levanto ás 7 da mañá. Son as 7:30, teño todo preparado. Empeza de chover. Non me jodas. Volvín para a habitación dormir así como unha hora, máis ou menos, hora e cuarto, e agora parece que xa dá un pouco sol. Non tiña moito xeito salir chovendo, así que non me valeu a pena madrugar tanto, pero está ben. Sen sabelo, resulta que acabo de pasar por un... estou nun campo de refugiados que está aí dentro desas vallas e é tal cual se ve na tele, estou flipando porque nunca había visto algo así. Non se ve moi ben desde onde estou, pero non sei que me dá a poñerme a gravar. Intentarei acercarme por outro lado a ver se podo gravar algo para dentro, pero é enorme, hai un montón de xente. Estaban como repartindo así comida, había unhas filas. Aquí ves como o campo seguiu medrando. Isto xa está fora das vallas, pero mira, chega ata lá, perdese a vista. Acabamos de pasar unha cousa curiosa, e é que, acabo de pasar un control militar e cheguei, agora xa estou preto da fronteira kurda con Irak, entón hai que dar nada mítico. De onde eres? España. Oh, Portugal, very good. No, España. Oh, Portugal. Que me vai chover. E o tipo estaba aburridísimo.
falar co traductor, e o traductor en portugués. Que pasa? Que a mí o que me traducía, máis ou menos entendía. Bueno, os traductores traducen de xeito literal e a veces como, pero bueno, o problema era cando tiña que falar eu, tiña que falar o traductor en portugués tamén. E non o cambiou ao español, Portugal, e colleu con Portugal e non o confo. Ahora entendo, porque entrando un señor me preguntaba se era cristiano e presinaba, eu non sabía que decir e ao final dixille que sí, e empezou a aplaudir. Nesta vila hai unha morea de santuarios de igrexas cristiás. Mira, aquí por exemplo xa hai dúas xuntas. Imaginábame todo o que é a cidade de Alcox así na ladeira dunha montaña, pero non, hai unha parte bella que sí, e o que realmente eu que se ven a visitar aquí é un monasterio que se vai ver ahora aí entre estas montañas xusto na ladeira. Primeiro foi un pouco de decepción, pero bueno, o camiño é moi chulo e ten pinta do monasterio tamén. Bueno, aquí estou na entrada e estánme aquí embobando porque non me deixan continuar na bici, que espera que veña un coche que é moi duro subir. Eu quero subir na bici porque quero andar despois por ali ao meu aire, pero que non. E aquí me están embobando, xa levo media hora. Cacho nesta iglesia esperando a ver se aparece o cura ou quen sexa para pedirlle permiso para dormir aquí, porque non hai onde dormir e fíxoseme bastante tarde para chegar a Mosul e non quero que me mate un coche na autovía de noite. Xa lle preguntei como ande mantenimiento e xa me dixo que non, pero non me dou por vencido, así que lle den por saco e saltome ao siguiente escalón que será o cura, pero aquí non aparece nadie, xa che levo un bocacho. Se non aparece nadie, deitome directamente a tomar por saco. O lugar é este, que é moi bonito. Xa estuve por aí cotilleando e teñen dúas salas con sofás. Eso sería o perfecto que me deixaran dormir aí. E se non, bueno, pois debaixo de calquera soportal deses co meu colchón e co meu saco tamén durmo ben. Nada, Cristiancito, sabes contar, non contes con dormir na iglesia. Unha hora e pico esperando polo puto cura para que me diga no. Eu, pero mira, que vou na bici, que non teño onde quedar, que polas noites está chovendo. Ai, ese non xa é o meu problema. Varios veciños mandáronme aquí, porque claro, como
non é raro que nas mezquitas te deixen dormir, pois eles extrapolaron e dixeron, pois aí seguro que te deixan dormir. Eu estaba convencidísimo. Joder, pero é que non lle quitei un mínimo sentimiento, non, fora de aquí. Ai, con a iglesia hemos topado. Estou lle dando todo rápido que podo, pero son as 6, que non é tarde, pero espaste coche. Aquí anoitece moi pronto e dame igual que anoiteza, dame igual que chova. O problema é andar de noite entrando nunha cidade grande cas miñas luces, que non sei a batería que lles queda, por unha autovía. Iso é o que non me apetece nada. Aí atrás poñame que faltaban 34 kilómetros, faría un par como moito, así que non, de día non chego. Ou me para alguén, pero tampouco estou facendo dedo, ou non chego nin de coña. A ver se en algún dos controles militares me axudan a parar a alguén. Aquí hai unha zona como terra de ninguén. Acabo de sair de Kurdistán e aí adiante xa vexo as bandeiras de Irak. En Kurdistán non foron moi repugnantes, aínda que estes me miraron todos os follos do pasaporte. A ver en Irak. Non pasei o controle de aquí. Suspenso. Non me deixaron ir por esta carretera, que é como mar secundaria, e mandanme ir a outra máis principal, que xusto é o que quería evitar, entrar por esa carretera principal, porque hai moito máis tráfico. Bueno, frenar ti non o contemplas, verdad? Bueno, entón tuveron un montón de tempo para dicirme por aquí non pasas, tens que volver para atrás. Agora teño que desviar, como dar un rodeo como de 12 km e pillar a outra carretera. E cando volvía para atrás, volvín pasar por o control do Kurdistán e volveron a parar outra vez. Tuvo malí como 10 minutos e eu, joder, estás me facendo de noite. Real Madrid, Barcelona, espera, cando lle pareceu, dixo, mala, tira. Ten unhas cousas e outras. Mira onde vai o xogo, non se ve, pero quedalle pouco. Segunda carretera pola que non me deixan pasar, así que teño que volver outros 5 km máis para atrás, desandar e meterme á esquerda. É dicir, fixen 7 para un lado, agora teño que desandalos 7 para outro, 14 km de máis de noite. Así que se vexo por aí unha casa en ruínas ou algo, igual me meto. Como estou xa hasta o carallo de dar voltas, ven aquí esta obra. A ver, non teño teito, pero pode ser que hoxe non chova. Isto está aquí bastante recollido, entón, pois voume vir para cá e dormir aquí. Como mañá cheguen os obreros antes que a min, van flipar tanto. Aí deitei a bici. Nada, estou ao lado da carretera, pasan bastantes coches, pero supoño que nun rato deixarán de pasar, porque tampouco é que haxa moito para onde ir por aquí. Mano, estou xa aquí no meu cofo e levo pensando toda a tarde sobre o que me pasou na iglesia esta, na iglesia cristiana. E chámame moita atención, porque a única persona neste país que non me axudou foi un sacerdote cristiano. É moi curioso, e non quero dicir que a xente me teña que axudar porque eu non me saiba organizar ou porque a mí me dé a gana de estar andando por aquí pintando indio en bicicleta, pero sí que é verdade que hasta ahora todo o mundo, pois, bueno, pois por humanidade, cando ves a alguén que necesita algo, pois botarlle unha man. E este señor tratoume dunha forma tan fría, tan... Mira, por favor, é que non teño onde dormir, dame igual dormir no suelo, en calquera esquina que teñas por aquí. Non, fuera de aquí. Hostias, nunha iglesia, que non é nin a túa casa, sabes, que non é nin túa. E é moi curioso. Estou seguro que lle pregunto ao máis pobre do pueblo se me deixa dormir na porta da súa casa e aos 5 minutos dormir no suelo para que dormeu na súa habitación. Así que hai moito que pensar, Al 6 menos cuarto da mañá aí xa viñeron aquí para traballar, así que pois teño que levantarme porque fan ruído e dúas porque flipa a xente muchísimo. Para que dormín
comeronme vivo os mosquitos, e aparte deso toda a noite aquí. E ahora que empezaba a dormir. Bueno, onte quedámonos en que estaba indo cara a Mosul por unha carretera así medio secundaria, non me deixaron pasar, mandaronme para atrás para enlazar con autovía, ir por autovía. Pois nada, xa estou na terceira carretera que enlaza coa autovía, que non me deixan pasar e me mandan máis para atrás, seguir desandando. É dicir, estes xa me mandan al coche, donde salín onte, á tarde. E ir todo pola autovía, e non sei por qué, porque xa está aí adiante, e pasan os coches, non é dicir, está cortada. Eu xa empezo a estar hasta o carallo, porque claro, son xa 20 e pico kilómetros que me están mandando para atrás, que fixen, e agora teño que estar desfacendo para volver a facer pola outra autovía. Autovía con acera, eso sí que non che mo esperaba eu. Moverse na bici por aquí por Mosul sí que está sendo un reto, porque vou ahora pasar por enfrente do hotel no que me quedo e coller a GoPro, porque salenche coches de todos os lados, veñenche coches de dirección prohibida, nada, nadie respeta nada, pero bueno, ahora cada vez vou levando un pouco mellor porque teño menos medo, e eles están como moi acostumbrados a esquivarte. Bueno, non podo evitar entrar a alguna destas casas que te atopas derruidas. Espero que non me caia ningún petardazo, ningún escombro na cabeza. Wow. Cousas que comen moito. É bastante barata, está boa. Fan como unha masa que é parecido ao pan deles, co que fan os kebabs, por exemplo, así, e botanlle o que sea por arriba e fan un estilo pizza. E está moi rico, eu como así. Bueno, ya les tamén cortan un cacho, enrollanno, bueno, cunha man non é fácil, a ver se non tiro con todo. Bueno, isto é como un rollo e cómeno. Ben mal, é como un neno pequeno comendo. É que vos parece a árbore de Nadal a mediados de maio. Bueno, xa deixando un ano para outro. Polo menos aquí vese o tigris. E o que pasa. Nada, vin, non teño moita fame, pero vin que lle estaban servindo isto a alguén. É diferente do que comín hasta ahora, entón
pedino 2 euros este platazo de comida e isto, máis auga, así que creo que está moi ben. Xa para darlle máis emoción a isto, pedalear de noite, pero bueno, está máis ou menos ben iluminado, así que non creo que me maten. Viñen a cenar aquí ao sitio este, que cei por 2 euros un platazo de comida que non me poden acabar. Bueno, xa comer algo antes. Tiña, non sei, epa, todos a quitar fotos comigo. De feito, un hasta sentou na mesa e foi el ya a mesa de capitón. Empezaron a seguir todos en YouTube, así que estou subindo seguidores iraquís a tope. E pasoume algo gracioso, e xa non me acordo o que. Bueno, como sempre, hoxe empecé a inventar un pouco da miña vida. E como me pediron Facebook e vir unha iria, dixenlle que me iba a casar. Porque están sempre preguntando cando me caso, e eu, pois mira, vou-me casar con ese. E nada, estou moi contento. Aquí en Mosul están me tratando bastante ben. Funlle un pouco a atracción deles. Veulle o jefe chamar 2 veces a atención porque non estaban traballando. Estaban ali ao conto comigo. E ahora voume a descansar e ver que fago mañán ca bici, porque ainda non o teño nada claro. Eu quería donar, pero é que aquí non coñezo a nadie, non sei como donala.